quinto e sexto. Non sei se vos dades conta, polos corredores deste centro hai uns maniquís vestidos con traxes tradicionais galegos. Queredes saber a súa historia? Primeiro dirémosvos que hai dous tipos de traxes. O de gala, que é o que usaba a xente con máis cartos nas celebracións, e o de faena, que se usaba a diario. Pero tamén hai un tipo intermedio chamado de mostra, que era o que usaba a xente cando iba ás feiras ou ás festas e quería ir mudada. Estes dous tipos de traxes correspóndense con dous tipos diferentes de tecidos. Os tecidos feitos nos teares das casas, de liño como as camisas, saias, mantelos, ou os que se facían coas petas e lá como nos calcetos refaixos, ou as teas que viñan de fora como a seda dos mantóns e panos ou os brocados dos chalecos e xustillos. Se falamos de traxes, temos que distinguir os de home e de muller. Os de muller son máis ricos e tenen máis pezas. Miremos os da muller primeiro. Se o traxe é de diario e fixándonos de pés a cabeza, temos as galochas de madeira con calcetíns e medias de lá e máis recentes as madreñas, ou como nos decimos, as galochas de zapatilla que ben vedes lucir aquí a Navia. Tamén había mulleres que levaban zocos feitos de coiro e piso de madeira, pero era máis habitual nos homes. O refaixo, que era unha saia feita de lã, habitualmente de cores moi vistosos, que ás veces ia cuberto por unha saia baixeira feita de liño ou de pano, con bordados de outras cores. Encima vai a saia, feita de paño ou picote, mestura de lã e liño, e por riba o mantil. Para cubrir o corpo, poñíase a camisa, feita de liño. Encima levábase o xustillo, que era o suxeitador de época. Para cubrir o xustillo usábanse panos de lã ou algodón como este, dependendo do calor do momento. Se falamos de mulleres da montaña, se chovía ou facía frío, cubríanse cun mantelo como este, que levo eu, Navia. Levábase por riba da cabeza ou dos ombros e que é probable que virades nas vosas casas. A cabeza tiña que ir cuberta, así que sempre levaba un pano como que leva Nuria, e se facía sol podían poñer un sombreiro de palla. Un moi especial é o San Cosmeiro, que é da zona do oeste da Coruña, e que aquí lle vedes Alejandra. Ademais disto, tiñan pezas de uso diario, como, por exemplo, o faltriqueira, que era onde levaban os cartos. Levarían moitos euros. No caso dos homes, a vestimenta era moito máis sinxela. Tamén levaban galochas ou madreñas, pero era máis común que usaran zocos de coiro, por debaixo calcetos, pero en vez de medias levaban as tirolas, que eran os calzóns da época. Por riba deles levábanse os calzóns que se suxeitaban cunha faixa, por aquilo de non ensinar as partes pudentes. O corpo cubríase cunha camisa e un chaleco, e se facía frío levaban unha almilla, que era un tipo de chaqueta, que lle vedes a Martín. Igual que as mulleres cubríanse cun mantelo en caso de que fixera frío, e se non miúdo, usaban un pucho como este que levo eu, Yume. Todo isto eran traxes que se usaban a diario, pero tamén había traxes para ocasións especiais. As pezas eran moi parecidas, pero cambiaban os tecidos que eran moito máis ricos. No caso da muller, cando había cartos, levaban medias caladas e zapatos, como aquí na cantiga da Carmiña.
cubrindo a parte de abaixo, e de dentro a fora levaban os pololos, que eran as braguiñas de época, por riba a enagua, e a saia baixeira, a saia de pano, e por riba a mantela de veludo bordado, con boliñas de cristal ou acibeche. Total, que levaban máis capas que unha cebola. Arriba usaban camisas de liño mourisco ou fino, xustiño de brocado de diferentes cores e por arriba matóns de seda que no caso de moito poderío ata podían ser vidos de lugares ben lonxe como as Filipinas ou famosos montóns de Manila. Que luz aquí! Nalgunhas zonas de Galicia tiñan unha indumentaria especial, como por exemplo na zona de Muros. Alí, en vez das dúas saias, levaban unha basquiña, que é unha saia aberta que se coloca ao redor do corpo dando varias voltas. Este tipo de traxe ten o nome de traxe de muradana, é dicir, da muller de Muros. Se falamos da cabeza, igual que vemos agora as mulleres musulmáns, no pasado as nosas mulleres sempre tiñan que levar a cabeza cuberta e para iso, no caso de ir de festa, poñían panos de seda. Estes adornos ían acompañados con xoias e cantos máis cortos máis se lucían. Pendentes, colares, rosarios e unha peza especial, o sapo, que vedes aquí lucir con moito garbo a Nuria. Este era un colgante de adorno, tamén era un amuleto protector contra o mal de ollo. Os homes tamén levaban camisa de liño fino. Por riba colocaban un chaleco con bordados e tecidos ricos, como brocado ou veludo, e se facía frío unha chaqueta. A cabeza era unha parte moi importante do traxe do home e tiña que levar algo que se fixera notar moito. A monteira, que é unha especie de sombreiro con forma triangular moi rechamante polo color das súas teas usadas, polos bordados ou mesmo polas plumas de moitas cores. Ai, que guapiño está o noso Saíd! Temos moita historia este traxe, verdade? Dá para falar horas e horas, pero xa vos chegou, non? Pois ora que xa lle demos unha voltiña, volve a botarlle un vistazo aos traxes que hai polos corredores.